Máis do 75% dos edificios de vivendas presentan dificultades de acceso para persoas con discapacidade. Ante esta situación, que os mantén moitas veces recluídos nas súas casas, membros da Asociación Amizade concentráronse na Praza de Ourense para reclamar que se cumpra a obriga legal de garantir que todos os bens, produtos e servizos sexan accesibles para todas as persoas con discapacidade. Bueno, estamos hoxe aquí un pouco para denunciar a situación na que se atopan moitas persoas con discapacidade que hoxe en día non son quen de poder sair de maneira autónoma da súa propia casa. É lamentable que a día de hoxe só o 25% un pouco das persoas con discapacidade teñan certas garantías para poder sair e entrar da súa propio domicilio pois con certa autonomía, non? Queremos unha casa, non un cárcere. Foi o berro común en 37 puntos de España. Ca campaña #Arrestópolis demandan que se garanta o dereito a sair e entrar das súas propias casas de maneira autónoma e independente. Pero é certo que nos atopamos con moitas persoas que realmente hoxe en día están condenadas a non poder sair da súa casa, non? Temos exemplos propios aquí en Pontevedra de persoas que non poden sair autónomamente porque as rampas non cumpren coas dimensións e as porcentaxes que deberían para poder garantir ese dereito, ou cousas máis graves nas que a comunidade de veciños pois non acepta, digamos, a inversión de construir un ascensor e polo tanto se viron obligados a ter que cambiar de vivenda para poder ter pois, esa certa autonomía e poder sair da súa casa, non? Aínda que a Lei de Propiedade Horizontal obriga a realización das obras e actuacións necesarias para garantir a accesibilidade universal, as comunidades de veciños poden decidir non facelo se o custe da derrama por propietario supera as 12 cotas. Pois, bueno, unha das nosas reclamacións é un pouco modificar a Lei de Propiedade Horizontal para que realmente as obras de accesibilidade teñan o mesmo cariz que as obras de seguridade e demais que son de obrigado cumprimento para a comunidade de veciños e non vinculadas ao custo das mesmas, porque ao final, senón, mentre estén vinculadas ao custo das mesmas, vamos a estar na mesma situación, non? Entón aí sí que sei que desde Madrid os compañeros de COCENFE están un pouco insistindo neste tema. Menos dun 1% dos edificios do noso país son plenamente accesibles e 6 de cada 10 non permiten o acceso da rúa ao portal. Moitas persoas con discapacidade vense obrigadas a cambiar de vivenda. Vivía nun quinto sin ascensor, no hubo manera de la comunidad se pusiera de acuerdo para colocarlo, sitio hay, de sobra, y tuvimos que dejar el piso y estar de alquiler. Y aún así se encuentran obstáculos a diario. Donde estamos de alquiler, me doy cuenta que la silla de ruedas en el ascensor malamente entra. Escalones en el plato de ducha. Para poder levar a cabo estas obras de accesibilidade, solicitan ás administracións axudas específicas. Houve algún tipo de convocatoria de axudas por parte da administración autonómica na que os conceptos de accesibilidade estaban incluídos, non? Que pasa? Que como todas as axudas pois son escasas, moi condicionadas a diferentes requisitos que na maior parte dos casos pois non se cumpren e ao final pois, bueno, non dan pé esas axudas a que realmente sí se poidan levar a cabo estas obras de accesibilidade que se requieren para poder garantizar estes dereitos, non? No acto leuse un manifesto pola accesibilidade universal en edificios de vivendas e pola modificación da Lei de Propiedade Horizontal.